Este webinar foi organizado no âmbito das comemorações do Dia Mundial do Ambiente, cujo tema este ano é a Global Call for Climate Action, em português, uma chamada global para a ação climática. E por isso o Change decidiu organizar este webinar, onde iremos ouvir e discutir o que fazemos em termos de modelação, mitigação e adaptação às alterações climáticas. Acredito que a maior parte dos participantes já saiba, mas nunca é demais relembrar que o Change, Instituto para as Alterações Globais e Sustentabilidade, é um laboratório associado constituído por 3 centros de investigação, o CE3C, o SENSE e o MED. Vamos então passar para a próxima apresentação. O nosso próximo orador é o José Munhoz Rojas. O José é professor auxiliar e investigador sénior em Geografia Rural e Ecologia da Paisagem na Universidade de Évora e no MED. A sua investigação foca-se em avaliar a sustentabilidade e as trajetórias passadas, atuais e futuras das paisagens rurais mediterrâneas e em propor estratégias alternativas para o seu desenvolvimento territorial e resiliência. Irá trazendo a sua experiência através da apresentação e intensificação sustentável das paisagens rurais do Alentejo, se está realista ou greenwashing. Ok, então, sí, primeiro apresentarme, eu sou José Muñoz Rojas, sou profesor auxiliar cá na Universidade de Évora, no Departamento de Paisagem, Ambiente e Ordenamento, investigador do MED e do Change, no Polo de Évora. E eu traballo, na verdade, en sustentabilidade das paisagens agrícolas e, portanto, as mudanças climáticas são para mim um assunto um bocadinho mais tangencial do que para Loran, obviamente. Eu não sou climatologista, mas sí que estudo ou intento compreender mellor os impactos desde unha perspectiva territorial. Então, eu vou intentar aquí falar, teño que falar de mitigación, na verdade, eu vou falar un cadiño nun punto medio entre mitigación e adaptación a través dos cambios nos usos de solo nun contexto rural e desta idea de intensificación sustentável que está agora en boga, sobre todo na boca de todos os políticos e gestores do medio rural, e se aquele é un cenario realista ou é un greenwashing estritamente. Ben, próximo slide, desculpa. Ok, então nós temos reconstruído basicamente, isto é un estudo de caso, é o Alentejo, onde eu traballo, e eu tenho trabalhado fundamentalmente sobre o olival, que é a cultura que está a estender de forma mais evidente, particularmente a partir do Alqueva, no? Da implementação do Alqueva. E nós temos feito a reconstrução da superfície do olival, porque existe esta espécie de discurso social no qual o olival é quase uma invasão das paisagens mediterrânicas de Portugal. E, na verdade, quando examinamos isso em detalhe, tal coisa não é verdade, não? Se vemos aí acima a área coberta de olival en Portugal continental, o punto álgido, o punto forte foi nos anos 50 e 60 do século passado. Na verdade, o que sí é un olival, claro, se vemos a figura en baixo, é máis productivo. Pelo intensificación do olival leva a un maior nivel de productividade. Tamén unha coisa que ten acontecido é que ese olival se ten deslocado, fundamentalmente a principios do século XX, que é aquela mapiña pequeno que está acima con un círculo vermello, que estaba localizado sobre todo nas beiras e tras os montes, portanto era outro tipo de olival, era un olival familiar, de montaña, de pequena dimensão e extensivo, ou sin rega, basicamente, de sequeiro. E agora está fundamentalmente localizado no sul do Alentejo, centro do Alentejo, onde está todo o olival intensivo, que é un modelo de produção agrícola completamente diferente, ¿no? Lá tamén vemos qual desse olival é realmente extensivo, antigo, que é aquele máis verde, e como está gradualmente a ser substituído ou complementado, depende do lugar, por culturas intensivas, neste caso o olival, e cada vez máis da amendoal. Non sei, isto é só para dar unha idea do contexto territorial. Siguiente. E, claro, há varias ameazas que ten a ver con dinámicas que impactan nas mudanzas climáticas, mas son mudanzas indirectas, ¿no? Que son as que preocupan realmente neste proceso de intensificación agrícola ou de cambio de uso de solo rural. Uno é a perda de heterogeneidade da paisagem, outro é o exceso de agroquímicos, sobreexploração de acuíferos,
aerossol de solos, todos os quais están moito ben documentados, non? Por tanto, este proceso de intensificación, si ben o olival que vemos lá é o olival extensivo, o olival tradicional no sul de España, con o cual comeza un pequeno, tiro aquí unha pedaña para intentar, digamos, cuestionar si realmente aqueles procesos de degradación ambiental están necesariamente ligados sempre ao proceso de intensificación. Siguiente. Slide. Ok, isto é o olival, isto é un detalle de onde se encontra ese olival en relación nos mapas de izquierda son os cenários, as temperaturas, non? Non, disculpen, a precipitación, os regimes de precipitación anual ligadas a diferentes escenarios de cambio climático do IPCC, ou eu non estou aquí a ver moito ben, o 4.5 e o 8.5, non? Aquelas zonas vermellas é onde a precipitación meia anual será menor de 500 milímetros e é aí onde se concentra a maioría do olival que paradoxalmente é o do novo olival que é o olival intensivo. Tamén podemos facer ese exercicio en relación aos fertilidade dos solos ou a permeabilidade dos solos, factores biofísicos fundamentais para saber como está mudando este proceso de intensificación e como se relaciona con o medio subyacente, digamos. E o que vemos é que realmente non existe unha planificación onde localizar os usos con máis impacto en relación a estes parámetros e escenarios de futuro en relación ao clima. Sí. Siguiente, sí. E temos medidas, non? Temos medidas que coñecemos ben, que estamos a ensayar para mitigar os impactos negativos do proceso de intensificación, a permanencia ao coberto vegetal, a integración da pecuaria, fechar os ciclos de residuos orgánicos dentro da propia exploración, a fertilización orgánica tamén, manter estructuras de diversidade de paisaxen, poupanza de agua, en fin, estos son todo estrategias ou de adaptación en algúns casos ou de mitigación, ¿no? Mas que son ben coñecidas. Siguiente. E nós fixemos un exercicio ao longo do Mediterráneo, no todo, con unha serie de parcelas exploratorias, porque unha coisa que falta son datos comparados, non? E aquí en Portugal, de facto, estaba en 6 países do Mediterráneo, da Bacía Sur e Norte do Mediterráneo, incluindo aí non sabemos Tunisia, Marrocos, España, Portugal, Italia, Grecia. E en Portugal estivemos medir unha serie de parámetros reais, porque hai moitos modelos, mas há moita menos medição, o que se chamarían Long-Term Social Ecological Research, ¿no? LETSER. Experimentos en campo que teñan unha duración un bocadín máis prolongada e entón seleccionamos 25 parcelas en Portugal de olival con diferentes características. Sí, siguiente. Localizadas fundamentalmente no Alentejo, mas en diferentes puntos do Alentejo e concentradas donde há diferentes modelos de olival, donde está fundamentalmente o olival intensivo ligado ao alqueva. Isto é só un exemplo, ¿no? de análisis, mas me sirve. Outros máis donde nas zonas norte, donde pervive o olival tradicional, máis de montaña. Sí, siguiente. E seleccionamos, tentamos, e estamos a facer o mismo en diferentes proxectos, sempre refleitar a complexidade da realidade territorial, porque unha coisa que nos parece obvia é que há unha sobresimplificación desa realidade no discurso político, no discurso social. Olival intensivo ou culturas intensivas versus culturas extensivas. Mas nós, por exemplo, tomando como exemplo o olival, temos olival que é intensivo, superintensivo, mas ten un régimen de produção biológico ou até biodinámico, e temos olival extensivo, portanto con pouca densidade, mas que non ten ningún tipo de medidas de conservación dos recursos, de poupanza de agua, etc., e non ten ningún tipo de certificación. Seleccionamos 25 olivais que refletiren esta complexidade, ¿sí? Siguiente.
Y tentamos analizar esta complejidad también desde una perspectiva ligada a los servicios de ecosistemas, porque como cualquier otro uso agrícola do territorio, o servicio, parece que o servicio até agora o único que ten pelo menos sido recoñecido polos mercados é o servicio de aprovisionamento de produção de alimentos, mas o que acontece con todos os demás? E vimos que existen, pelo menos teóricamente ou hipotéticamente, unha enorme cuantidade de servicios dos cuatro grandes grupos que son potencialmente fornecidos por esta cultura e por cualquier outra. Sí, siguiente. E o primeiro que fixemos, claro, foi para entender como funcionaba, era modelizar, era intentar comprender como funcionaban os ciclos dentro do proceso de produção a unha escala moito local, donde hai ciclos de materia e energía, de donde sai a energía, donde sai a materia, donde finaliza e donde non, e como eso afecta determinadas emisoras. Mas isto é só, digamos, un modelo preliminar para intentar comprender os diferentes modelos de olival, esos ciclos, o life cycle assessment, ¿no? De estos ciclos que se dan a esa escala pequeña, esa escala de parcela. Sí, siguiente. E tamén outra idea que tiñamos é, ok, nós podemos analizar biofísicamente os procesos, mas quais son os impactos desde esa perspectiva de One Health, ¿no? De unha saúde, impacto dos procesos de intensificación ou de cambio nos modelos de gestão na saúde dos agricultores, na saúde do ambiente, na saúde do consumidor e o impacto total. Okay. Siguiente. E, como digo, o que pretendíamos no inicio, o que temos pretendido nas fases iniciais dos traballo a través de diferentes proxectos que temos tido neste sistema é modelizar ou modelar ex ante ou de forma teórica como funcionan os ciclos de diferentes, non só de CO2, mas de nutrientes, de azoto, de fósforo, de, de outros elementos fundamentais para comprender os sistemas biogeoquímicos, ¿no? Ligados á agricultura. Siguiente. Mas, depois deste traballo de compilación, ¿no? que a base de literatura tiñamos que ir ao campo e comenzamos a medir. E comenzamos a medir, por exemplo, empíricamente en esas 25 parcelas, agora temos algunhas máis con outros proxectos, procesos de entrada e saída de, por exemplo, nutrientes a través da aerosol dos solos. Cuánto solo se perde, cuántos nutrientes has nesos solos, como está gerido, e para eso teníamos que instalar algunhas parcelas experimentais a un prazo longo, que é moito difícil con proxectos que normalmente son financiados para 3, 4, 5 anos, mas a nosa idea é comenzar con un proxecto e depois a través de outros ir aprofundando. Mas isto foi o inicio, ¿no? Digamos. Siguiente. E depois outra coisa importante era medir, por exemplo, as entradas e saídas de carbono ou de outros elementos fundamentais dentro en diferentes anos sucesivos en diferentes parcelas, con todas esas características de intensivo ou superintensivo convencional até extensivo, biodinámico e viceversa. E isto ya comenzamos a obter algunos resultados empíricos que nos daban alguna idea de cuáis realmente eran, en parámetros concretos, non en termos de sustentabilidade geral, os diferentes parámetros que nos parecían fundamentais para obter dicas sobre esa sustentabilidade final. Siguiente. E como digo, este ten sido un proceso no cual ya temos algún artigo publicado recentemente, mas que levou moito tempo, porque nos parecía que só depender desos modelos gerais era moito complicado, entón medimos biomasa vegetal, medimos carbono nos solos, carbono na vegetación infra da propia cultura, con coberto vegetal, sin coberto vegetal, cando é adicionado, por exemplo, neste caso biochar, que estamos a ensaiar, e con unha mostraxe moito detallada en campo. Siguiente.
e a través de outros proxectos de seguimento temos comparado tamén, porque claro, esta é outra coisa importante, nós estamos a traballar sobre todo no olival, mas o olival non é un elemento isolado, é unha mancha dunha matriz, non? En termos de ecoloxía da paisaxe, entón, cando tiñamos manchas adjacentes de olival, viña, montado, que é a realidade que existe no Portugal mediterráneo, no Alentejo, como é que funcionan esos ciclos de maneira diferenciada. Ok, siguiente. E en procesos que non son só heterogéneos no espazo, mas tamén no tempo, ok? Entón, como é que evolven ao longo do ciclo de vida da propia plantación. Antes da colleita, depois da colleita, con árbores jovens, con árbores máis maduras, con replantações, etc. Sí. Siguiente, sí, sí, sí. E isto é relativamente ao carbono, mas temos traballado moitos aspectos, traballamos tamén con a luta integrada de pragas nesas mesmas parcelas, para saber, agora por exemplo temos unha doctoranda que está a traballar sobre o impacto das variedades, disculpen, das pragas sobre diferentes variedades, das pragas do olival, e como tamén esas variedades se adaptan aos diferentes escenarios de mudanza climática, por tanto intentando facer correlações ou interrelações entre diferentes elementos do agroecosistema, ¿no? Neste caso tamén con traballo de campo de longo prazo, moito detallado e moito a escala, moito local. Seguinte. Depois há modelos que ten producido algúns colegas nosos que traballan fundamentalmente en España e en Italia con ciclo de vida para intentar comprender, fechar o círculo e como se interrelaciona todo isto entre sí, os diferentes elementos desde o solo até a planta, até o funcionamento do agroecosistema, e ten feito análisis de ciclo de vida de Social Metabolic Assessment, de Social Life Cycle Assessment, en fin, un cadín intentando chegar un cadín máis alén do habitual nese contexto de One Health, ¿no? Siguiente, sí. E utilizando estos conceitos que estaba a dicer, como por exemplo o metabolismo social, que nos parece fundamental para poder ter unha avaliación empírica real desta idea de sustentabilidade. Sí, siguiente. Depois, no fin de todo isto, ¿no? O que obtemos é unha serie de parámetros ou de indicadores de como son geridas, en particular, cada unha desas parcelas, e con esos modelos anteriores ya sabemos como cada unha desas esas prácticas ligadas a determinados parámetros ecológicos, agroecológicos, agronómicos estrictos, etcétera, influencian a sustentabilidade. E aquí intentamos crear unha síntese siguiente ou un indicador sintético de sustentabilidade que teña en conta todas estas prácticas concretas e que ultrapase a idea de intensivo versus extensivo. Ok, nunha parcela, estas 25 parcelas que ten diferencias, cuál destas prácticas de adaptación e de mitigación se implementan, ¿no? Siguiente. E o que obtemos no fin é que algunhas parcelas, estas son parcelas das 25, son 15 que nós considerábamos ter prácticas, digamos, sustentáveis, llamémosla así, prácticas, boas prácticas. Cando medimos efectivamente en campo cada un dos parámetros e obtemos indicadores de sustentabilidade, temos un indicador final máis concreto que va máis ou menos entre 20 e 25, entre 15 e 25, en algúns casos moito baixo. Ok, siguiente. E estos son, en cambio, as parcelas que 125 máis alto e 15 o máis baixo, ou 10 o máis baixo, digamos. Estas son as parcelas que non ten esas prácticas e en algúns casos os resultados son iguais ou mellores, noutros casos non, do que as anteriores. O único que quero reflectir con isto é na complexidade da realidade. Cando nós ollamos a escala de detalle é innúmeros factores locais que influencian a sustentabilidade cando está ollada desde unha perspectiva empírica, digamos, ¿no? Seguinte. Isto vou pasar porque basicamente é unha agrupación dos tipos de, ou moito rapidamente, unha reformulación destes tipos de olival
neste caso, no tanto por si son intensivos ou extensivos, mas pelas prácticas que eles têm e os resultados de sustentabilidade en que esas prácticas resultan. E que nos parece máis realista como clasificación dos tipos territoriais do que este discurso geral de intensivo versus extensivo, etc. Sí, siguiente. Ben, estes son algunos exemplos de un análisis dos componentes principais, mas para intentar agrupar estes tipos de olivais en función desas prácticas concretas, que foi o que nos levou á clasificación final. Siguiente. Vou moito rápido porque teño pouco tempo, mas estas son as conclusões. As nosas conclusões, basicamente, é que cando falamos de agricultura intensiva versus extensiva, há moita máis complexidade dentro de cada unha delas do que non estamos a pensar originalmente, e realmente son as prácticas concretas moito detalladas a unha escala de parcela as que determinan ou impactan a sustentabilidade real desas paisaxes e, portanto, entre outras coisas, a súa capacidade de adaptación e mitigación ás mudanzas climáticas ou a dinámica climática. Sí, siguiente. Os balanzos, quer dizer, há trade-offs sempre. Algún tipo de gestão territorial vai ganhar em termos de sequestro de carbono, mas vai perder em termos de biodiversidade, outros vão a ganhar em termos de poupança de água e vão a perder em tal. Sempre temos que fazer balanços e senão realmente não vamos a ter uma ideia global da sustentabilidade. Sim, seguinte. Depois, outra coisa é que o traballo que nós temos feito é a escala de parcela, mas é un traballo moito parcial. Nós temos, digamos, o grande escala dos grandes modelos de mudanzas climáticas, de cambios no sistema de solos, etc. O cambios nos usos de solo, sobre todo, disculpe, máis que de solos, de usos de solo. E iso está a unha escala regional, nacional, local, e depois temos resultados a escala da parcela, mas temos que unir todo eso e a través da paisaxen, que digamos, o traballo pendente no cual estamos a traballar. Sin esa unión nos somos capaces de imbricar solucións máis creativas. Sí? Siguiente. Última, eu sei que estou atrasado, mas depois há unha serie de conceitos. Isto que ven, isto responde á pregunta, ¿no? Inicial. Temos há moito discurso sobre a sustainable intensificación sustentável, mas parece que está a ser lanzado sin moita evidencia empírica detrás. Moitas veces é un objeto de greenwashing, de venda de marketing empresarial ou político, o que for. Mas precisamos ser moito máis precisos. O que queremos dizer por intensificación sustentável? Por land sparing versus land sharing, por agua verde, mas como aplicamos eso nunha complexidade de diferentes escalas e como adaptamos a realidades diferentes, ¿no? Para ajudar a adaptar e a mitigar as mudanzas climáticas. Siguiente. Isto é alguma literatura do que estivemos aquí por si queren ver e aos agradecimentos, non vou falar desta, mas porque é moito detallada, mas fica lá por si quiseren saber un bocadinho máis do noso traballo. E obrigado e disculpen pelos minutos de máis. Obrigada, José, pela apresentação.